Queridos fillos Martiño e Julieta, antes de volver quero compartir con vos os sentimentos da miña viaxe pola provincia de Lugo. Primeiro, diríavos que as grandes fortunas se compoñen de momentos que non teñen prezo. Que miredes sempre o futuro, sen esquecer as raíces. Que ali onde vaiades non haberá nada mellor que sentir que estades no voso fogar. Que os grandes luxos residen nas cousas máis sinxelas, como percorrer esta terra. Direivos que é fermoso pasar a vida predicindo o tempo, pero aínda o é máis poder tocar as nubes. Aconsellaríavos que fagades cousas de proveito, pero mellor que aproveitedes cada instante para desfrutar da vida. Diríavos que teñades os pés na terra, pero que tamén existen maravillas por debaixo dela. Diríavos que non cambiedes nunca, mais un día atoparedes o lugar que vos cambiará para sempre. Lugo cambia.